Evidentemente, hoxe o tratamento protocolario non pode ser outro máis que amigas e amigos. Hoxe conxugamos o verbo amar. E o tempo máis perfecto defínese no verbo recoñecer. Hoxe recoñecemos. As e os amigos de Avelino Pousa danlle as grazas ao Concello da Baña. Saiban que facendo Avelino Pousa fillo predilecto do seu Concello da Baña, tamén o fan máis fillo predilecto de Galiza. Moitas grazas. Hoxe estamos na concorrencia, pero tamén un pouco exercendo o recordo e a memoria. Permítanme que Avelino Pousa Antelo na súa escola de Barreiros conviviu co seu alumno predilecto, Valentín Arias. Hoxe contamos coa súa familia aquí, coa nai e cos irmáns de Xela Arias. Pero tamén eu recordo Avelino Pousa Antelo polos andares das consellerías xunto con outro militante galeguista esgrebio, don Ramón Martínez López. Os dous, porta por porta, ían creando os fundamentos, creando os baseamentos do que sería a Fundación Castelao. Unha persoa moi próxima tamén a don Ramón Martínez López, unha persoa que tuvo unha consideración totalmente importante para a Fundación Castelao e que sempre mantivo unha fidelidade absoluta, foi o que daquela era alcalde de Boiro, o señor Velo. Hoxe tamén aquí presente, e moitas grazas. Para todos os que acabo de recordar, sen deixar a ninguén de lado, pediríalles un aplauso. Durante moito tempo, todos os que íamos á Fundación Castelao, a primeira persoa coa que, de alguma maneira, nos recibía cordialmente, nos informaba, nos orientaba, nos criticaba, pero tamén nos orientaba, era unha moza chea de esperanza, unha moza chea de vida e con unha perspectiva. A súa liña do horizonte tiña moi clara, non permitiu que lla roubasen por moitas aves de rapina que houvese. Era Carmen Varela. Ela ten a intervención. Bueno, coñecín a Avelino Pousa Antelo, eu creo que nas primeiras conferencias que asistín da Asociación Afonso Eáns en Negreira. Ese coñecemento era simplemente como unha rapaza de 14 ou 15 anos que ia a escoitar a un vello galeguista que tiña moitas cousas que contarnos e moitas cousas das que aprender del. Anos despois, estaba eu estudando en Santiago e Amancio Liñares, que está por aí atrás, escondido, dixo ya Avelino: eu creo que a persoa que necesitamos aquí para a fundación pode ser Carme Varela, en un caso de nepotismo, colleu, sinaloume co dedo e ali cheguei á Fundación Castelao. Confeso agora que foi un caso de nepotismo porque falei cunha abogada e dixo: ti estate tranquila que iso xa está prescrito. Cheguei ali, eu recordo que chovía moitísimo, era un día que arrollaba en Santiago, e eu cheguei empapada. E díxome Avelino: pero ti onde ves que ves toda mollada? E dixen eu dunha manifestación que houve na Quintana, non sei se era polo prezo do leite ou polas cotas lácteas ou algo así. E díxome el: es da Baña, ves dunha manifestación pola cuestión agraria, eu creo que ti e máis eu ímonos entender moi ben. E, de feito, foi así. Eu ia ali con unha bolsa que pagaba Alfonso Paz Andrade, unha bolsa que iba, que teóricamente, falo en alto, non? Así e oímonos todos, que teóricamente ia durar algo así como 6 meses e, ao final de contas, botei ali 10 anos. Entendémonos ben Avelino e máis eu. Eu o recordo máis importante que teño que destacar de Avelino Pousa é que
Durante todo o tempo que Avelino foi presidente da Fundación Castelao e foi presidente da Fundación Castelao durante 25 anos, foi o momento no que a Fundación Castelao, por exemplo, puxo a andar o proxecto de facer a obra completa de Castelao. Era o ano 2000. Xa pasaran 50 anos da morte de Castelao e este país aínda non tiña a obra completa de seguramente do persoeiro o que máis lle debemos. Cando digo isto, digo, fíxose a obra completa da obra de Castelao non sendo Avelino Pousa Antelo, senón porque Avelino Pousa Antelo era o presidente da Fundación. Traballábamos apenas sen cartos, mal nos daba para pagar a luz, pero Avelino, con ese ADN de cooperativista que tiña dentro, conseguía ir xuntando xente. Vou quitar isto porque senón é máis incordiante. El conseguía que todo o mundo fose arrimando o seu grán de area e ao final púidose facer esa obra completa que nos enseñou un Castelao como merecíamos os galegos. El foi sumando, ia collendo a un, a outro, chamando nunha porta, chamando noutra, e de algún xeito conseguiu que esa Fundación Castelao, que non tiña patrimonio, que non tiña cartos, que non tiña fondos para traballar, conseguise facer cousas grandiosas, como esa obra completa, como a magna exposición que comisariou Miguel Anxo Seixas tamén no ano 2000, e outras centos de cousas. Eu recordo que unha das primeiras cousas que fixemos ali foi cos alumnos da Facultade de Filoloxía unhas xornadas que duraron varios anos. Cando levei a Avelino a esas xornadas, os alumnos decían, pero este señor é máis novo que a nós, porque el chegaba ali cos seus 80 anos e con unhas ganas de espallar o ideario de Castelao que non tiñamos nós, que éramos moitísimo máis novos. Avelino morreu, gracias a Dios, xa moi maior, pero morreu tan novo como cando tiña 25 anos. A última vez que o vin fun á casa del, porque me chamaron as fillas, intuían que xa ao final seguramente estaba perto, e recordo que estaba na cama, cansadiño, xa moi agotado, e dixo, eu quero me levantar e quero brindar con un vaso de albariño pola vida. Así foi Avelino, todo vida, todo ilusión, e, dende logo, un premio para os que puidemos estar perto de él. Ben, como se dixen, entramos nese salón de convivencia, recibiunos a secretaria, e agora vamos a ter acceso a Avelino. E para ter acceso a Avelino, para que nos presente, e para que sexa o noso presidente, quería chamar as fillas de Avelino, máis un representante institucional, porque imos a entrar no despacho de Avelino, que nos vai presidir. Vamos a proceder a abrir a placa na súa honra. A ver, Gela, por aquí. E seguindo coas intervencións, xa falou Carmen daquel mozo tamén que se estaba tratando de facer un camiño non sen dificultades, pero que si foi no superando. Aquel primeiro secretario da Fundación, segundo, da Fundación, ten a palabra Amancio Liñares. Bos días a todas as persoas que nos xuntamos hoxe aquí. Vou cinguirme a eses 3 minutos que nos dixeron. Prefiro reservarme para a tarde para a presentación dese libro das paroladas de Avelino Pousa Antelo na Radio Galega, pero só quería dicir un par de cousas. Primeiro, felicitar ao Concello da Baña, que por unanimidade tomou esta decisión sabia, e creo que xusta, de nomear a Avelino Pousa presidente non, fillo predilecto deste Concello seu onde naceu. Alguén
teño visto nas redes estes días que decía, pero que fixo Avelino Pousa pola Baña? Así nunha visión un pouco localista da historia, non? Hai persoas que teñen unha dimensión que saen moito da súa terra matricial, como el dicía, e Avelino é unha delas. A prova é de que aquí hoxe están moitas persoas de Galicia, de moitos puntos do noso país, e iso quere decir que este home ten unha dimensión que reborda con moito pois, o de ter nacido na Baña, non? Naceu na Baña, morreu en Teo, tamén temos representación do Concello de Teo. Esta era a primeira idea e felicitación que quería transmitir. Un home que aparece nese libro que presentamos pola tarde, publicou algo que se chamaba Galicia Tarefa Urxente, que está noutra serie de libros que se chama Galegos na Historia, creo que os títulos son bastante significados. Ou cando fixo o meu libro de conversas con el, pois dicía Memorias dun galego inconformista. Eu creo que todo isto define moi ben a Avelino, que sempre lle poño como tres piares, non? O magisterio, a pedagogía, un grande mestre, un agrarista, un cooperativista, segundo piar, e un galeguista. Un galeguista, decía, se por 1000 vidas tivese, pois galeguista sería sempre, non? Isto era o que quería transmitir así brevemente. Tamén felicitar ao Concello da Baña por outro motivo. Estamos nun marco moi bonito, moi fermoso. Aí temos unha placa da Asociación Afonso Agnes que presidiu Carme Varela, máis eu un tempo, dedicada ás vítimas da ditadura, que se fixo o ano pasado. Se Andrés ou eu abrimos a porta, pois aí temos un busto que inauguramos a semana pasada dedicado ao profesor José Manuel Pose Antelo, que naceu aquí, desaparecido clásicamente no mar de Touriñán, e que a súa familia achegou ese busto, e tamén vos fixaríades e fixarían que ali temos o busto de Daniel García Ramos, un xurista de prestixio, tamén moi galeguista e moi amigo de Avelino. Creo que todo isto honra o Concello da Baña e coloca nun primeiro lugar en Galicia, non? Moitas grazas e pola tarde direi máis cousas. Por este lugar de convivencia que estamos revivindo, andaba un mozo cunha carteira, sempre a espreita, sempre buscando, sempre demandando información e procesando a información toda relativa a Castelao, relativa á Fundación, relativa a Galiza. É o actual presidente da Fundación Castelao, Miguel Anxo Seixas Sebane. El ten a palabra. A bioloxía permitiulle a Avelino Pousa Antelo moitas satisfaccións e moitas ingratitudes. Non sei se as ingratitudes serían tantas como as satisfaccións. Unha destas é a que hoxe celebramos. Este bañés, este barcalés, tivo o privilexio de saudar o albor da República, un tempo de entusiasmo, un tempo de sair dunha dictadura, un triunfo da democracia, do progreso, de cando se ia avanzar. Puxo todo o seu entusiasmo e serviu coa mellor arma que tiña, a palabra. El era mestre, a República cría nos mestres, sabía que había que educar a xente na República, nese proxecto autonomista e posiblemente federal. Sabía que había que defender a lingua e a cultura galega. El douno todo para conseguir eso. Era o que se recoñecía na República un cidadán exemplar. Saiu de ser un sumiso da ditadura a ser un cidadán republicano de Galicia exemplar. Pero viñeron as tebras. Veu ese solpor das armas, o solpor da intolerancia, os negociadores da morte, e arrebatáronlle ese futuro que el tiña. E pasou tempos duros, pero seguiu co seu exemplo. Puido albiscar a democracia, unha autonomía incompleta, unha democracia non plenamente, na que temos que avanzar moito máis. El tivo ese privilexio de ver un solpor e de ver ao mesmo tempo a luz do horizonte. Eso é Avelino, un cidadán exemplar. Nunca faltou na Irmandade
da Fundación Castelao, a presenza do Pedrón de Ouro. Avelino Pousa foi secretario do Pedrón de Ouro xunto con Gustavo Valencia, e logo foi nomeado presidente de honra do Pedrón de Ouro nun acto ali en Barcala, na súa aldea, naquela escola vella. Ali tivemos o acto de nomealo presidente de honra. Sempre estuvo vinculado, sempre lle tuvo un amor total e entregado ao Pedrón de Ouro. Para iso, para testemunhalo, hoxe temos aquí a presenza do presidente do Pedrón de Ouro, Xosé Ramón Fandiño Veiga. Boa tarde a todas e a todos, moi especialmente á Corporación Municipal e a toda a veciñanza do Concello da Baña, que hoxe honrades investindo como fillo predilecto a Avelino Pousantelo, un dos vosos veciños máis ilustres. Unha biografía longa e activa como a de Avelino Pousantelo permite moitas miradas, porque moitas foron as súas actividades, tanto no plano personal como no público. Avelino foi un neno feliz da aldea, medrado na terra de Barcala, que axiña se incorporou aos estudos no Seminario de Santiago nos tempos da dictadura de Primo de Rivera. Logo, chegada a Segunda República, asistiu con asombro e con paixón de mocidade ás mudanzas daquel réxime político e seguiu os cursos de magisterio na Escola Normal Compostelá, aqueles cursos nos que tanto acreditaban os ministros republicanos de Instrucción Pública como Fernando de los Ríos, urxidos pola necesidade de construíren un novo mundo mediante a educación. A vocación galeguista naceulle no alboroxar do réxime republicano por influencia de Castelao, que o engallolou co engado da súa palabra nun mitin no Teatro Principal de Compostela no ano 1931. Logo veu a súa longa militancia, primeiro nas mocedades galeguistas, o mítico sector xuvenil do Partido Galeguista, a participación na campaña do plebiscito do Estatuto de Autonomía e, finalmente, na transición democrática, a refundación do Partido Galeguista, na tentativa de enlazar de novo coa tradición da Segunda República. Como se chama ela? Na posguerra, Avelino tivo os seus altos e baixos, sempre superados co seu proverbial optimismo e capacidade para encontrar a parte positiva da vida. Andou de mestre por diversas escolas de Galicia ata que apousou nas terras de Lugo e se especializou en cuestións agrarias na Escola Barreiros, cabo do grupo dos fillos de Antón de Marcos. Avelino foi un home activo que andou dunha profesión noutra, dunha residencia noutra, de Barcala a Compostela, de Compostela ás terras de Asturias, logo en Lugo durante uns anos e máis tarde a emigración consentida nas Illas de Canarias para retomar de novo a Lugo como directivo da empresa Semillas Selectas. Foi nos anos 70 a Zaragoza a dirixir unha explotación agrícola e a titularse como xerente de empresas cooperativas para voltar xa de forma definitiva en 1970 ás terras de Compostela, entre Cesures, Santiago e finalmente. Retornou de novo á vida de mestre a principios dos anos 70 con destino nas terras de Cesures, onde puxo escola durante máis dunha década e onde deixou unhas saudosas lembranzas como profesional. E comezou unha nova vida como artellador de diversas accións políticas e cívicas no campo do galeguismo, participando activamente en fundacións, foros e movementos cidadáns que
que fixeron del unha constante referencia durante toda a etapa do actual réxime autonómico. Aquela formación política e cívica da mocidade galega republicana na que se formou Avelino tardou moitos anos en ser recuperada, pero finalmente foi abrollando por illóns ben diversos. Uns tiveron que facelo desde o exilio, obrigados pola perda da guerra civil. Outros pagaron coa súa propia vida o tributo de amor a Galicia. A opción que escolleu Avelino Pousa foi a de reconstruir a tradición, participando en 1978 na reconstrucción do Partido Galeguista, do que foi secretario xeral. E tamén traballou arreo pola dignificación do país de institucións como a Fundación Castelao, da que foi presidente, da Fundación Alexandre Bóveda e da Fundación do Pedrón de Ouro, na que ingresou a proposta de Camilo Agrasar e Octavio San Martín en 1970, e na que exerceu de secretario con Gustavo Santiago Valencia como presidente. Avelino foi un membro moi activo do Pedrón que o impulsou con independencia de criterio ata convertelo no premio máis vedraño e respetado da cultura galega. Ao abandonar a secretaría, o Pedrón, en recoñecemento á súa lealdade, en 2004 nomeouno presidente de honra nun motivo acto celebrado na bella escola de Barcala e colocou unha placa conmemorativa na súa casa natal de Seoane. Vele aí, pois, as tendencias da longa traxectoria vital de Lucho do Peto: vocación polo magisterio, interese pola agricultura e paixón polo galeguismo político e cultural. E dou cabo ao meu pequeno parzamique pronunciado en representación dos membros da Fundación do Pedrón de Ouro, lembrando que Avelino, Lucho do Peto, foi un home bo e xeneroso, daqueles os que llaquela o verso de Pondal, por ser un home de executoria limpa e cumprida, merecedora, sen dúbida, da distinción con que hoxe o honrades. Nada máis. Graciñas por atenderme. Regresar ás memorias de Avelino Pousantelo é sempre reconfortarse na autoestima, encher o peito de azos novos para unha loita inacabada en pos da dignidade. Amizade solta nunha algarada gozosa satisfeita polo encontro, un riso que nos alivia da dor dos días, ou quizáis a verba luída en aloumiños diante dun vaso de viño collido a dúas mans ou cun prato de callos un licor café. A carón da vella de Gustavo, a irmandade. Esas son as agradecidas memorias túas. Lembro a Avelino tocando tamboril e eu na pandeireta, Raúl Gallego na gaita, o sorriso de David, regreso no tempo ás tantas andainas compartidas, exercicio das ideas, de lembranzas afirmativas que abren novos horizontes co desexo incólume dunha matria nosa, dunha lingua nosa, dunha casa nosa. Lonxe de serventías nin permisos para ser, que sempre nos asegundan. Queremos, ese foi o seu exemplo, ser donos de nós e exercer o noso goberno, sen condicionamentos, sen subcontratas, sen arrendamentos. Debemos estar implicados por respeto a nós, a nosa historia. Facer esa nosa da liberdade sen límites, onde ninguén sexa sometido, sendo insurrectos diante das leis injustas, mas sempre solidarios cos demais povos do mundo, críticos con nós mesmos e ao mesmo tempo formando esta irmandade que semente un porvir esperanzado. Asina, Baldomero Iglesias do Barrio, Mero. Hoxe Avelino, desde a súa terra, Matria da Baña,
Feito fillo predilecto, a xustiza aplaude. Avelino vai nos meus recordos, sempre el está cun sorriso pillabán e sabio. Sempre o admirei, sempre o quixen moito. Meus pais tamén o quixeron moitos. Fina Casal de Rei. De seguido, letra e música que é necesaria. Por iso, chamamos a Raquel e a Emilio para que nos interpreten unha peza. Os dous, tamén dicir que de boa gana estaría Raúl Galego, pero non pode estar. Emilio e Raquel. Ben, está clarísimo que todos estamos super orgullosos, super felices do nomeamento do Concello da Baña de fillo predilecto Avelino Pousa. Pero o tempo tamén marca, e así, antes deste nomeamento, tamén noutro concello de Avelino Pousa Antelo, así foi nomeado tamén fillo adoptivo. Daquela, o alcalde era Martiño Noriega. Hoxe iba a estar tamén Rafa Sisto, pero non pode asistir e delegou en Martiño. Martiño Noriega ten a palabra. Moi bo día a todas e a todos. Antes de nada agradecer este convite para poder participar e partillar con todas e todos vos este acto e tamén ao Concello da Baña, na figura do seu alcalde, da súa corporación e dos seus representantes polo recoñecemento, creo que merecente, da figura de Avelino Pousa Antelo, Lucho do Peto. Eu tiven a sorte de cruzarme con Avelino, ca súa familia, que hoxe está aquí. Son esos momentos afortunados na vida que te ensinan na que verdadeiramente eres capaz de enchuchar toda a sabiduría, o coñecemento, a paixón, a vontade dunha persoa como Avelino, que era un referente, non? E moitos e moitas no Concello de Teo no seu momento tivemos a sorte de vivenciar a ese Avelino Pousa activista, esa persoa que non tiña necesidade de ser un pesimista a razón, era un optimista da vontade, de construir país, de sementar, e facía aqueles versos de Rivas, de que o mundo se divide entre os que plantan e os que pisan, e ele era sempre de sementar, de plantar, sempre estaba sementando, con esos ollos de neno que proxectaba, con esos ollos de neno que reivindicaba, e con esos soños de neno nos que soñaba cunha Galiza dona de si mesma, unha Galiza proxectada no mundo, unha Galiza que se poidera reivindicar como tal. E así nos ensinou a todos, dende un activismo de base, como cambiar as cousas, e no Concello de Teo, os anos que morou, foi un máis, e exerceu do que era de mestre, igual que as súas fillas e a súa familia, e participaba ensinando nos centros escolares. Hai na rede de unitarias unha pequena biblioteca dedicada a él, hai un parque no Concello de Teo, e con moita honra o Concello de Teo ten a Avelino Pousa Antelo como fillo adoptivo. Foi capaz, co farmacéutico Xosé Cruces, de atopar o lugar onde asesinaran a Ángel Casal e a Pepiño Areosa, de reivindicar ese espazo de memoria histórica e colectiva, e foi capaz de transmitir a paixón por cambiar o estado das cousas hasta o último día e de vivir intensamente a vida. E eu creo que eso é algo
que nos fai a todos e a todas mellores colectivamente, que xera esperanza no futuro do país e que reivindica todos os lugares, porque el sempre exerceu de Barcalés e sempre no seu discurso estaba o Concello da Baña. Por lo tanto, eu creo que hoxe reivindicando a unha persoa como Avelino, que construiu o país, que fixo o país, reivindicamos tamén este lugar, este momento en tan boa compañía con todos e con todas vos e facemos xustiza. Xustiza cun bo e generoso. Moitas grazas polo convite e moitas grazas por estar aquí. O legado de Avelino levámoslo todos no corazón, levámoslo todos nos nosos sentimentos e sobre non nosa memoria, nos recordos, tamén nos afectos. Pero o legado material tamén tiña que ter un sitio. E ese sitio foi o mellor que se pudo escoller. A Fundación Penzol, que é onde está o seu legado xunto cos dos seus compañeiros galeguistas, Paco del Riego, Xaime Illa, etc. Para intervir no nome da Fundación Penzol vai facer o que foi o seu presidente Quique Domínguez. El ten a palabra. Hola. Bueno, síntome moi honrado de estar aquí, pois úneme a Avelino o cariño e a admiración surdidos dos anos de convivio na política e actualmente o estar clasificando os seus papéis na Fundación Penzol. Fundación que se sinte tamén moi honrada como depositaria dos seus fondos e que gozosamente se une a esta homenaxe. O amigo David pediume que escribira sobre o compromiso político de Avelino e así o fixen utilizando tamén en base a algúns destes fondos depositados na Penzol. Hoxe reúnenos aquí un galego de ben que practicou con xenerosidade o compromiso e a entrega da súa vida á construción dunha Galicia mellor, máis dona de si mesma. Soupo recoller o exemplo dos devanceiros que se identificaron coas esencias do noso pobo e dar continuidade á súa obra. Nesta breve intervención traemos o recordo de algunhas das súas actividades máis salientables no campo político, sabendo que resulta imposible, polo pouco tempo, recordalas todas. Desde moi novo, como xa se dixo aquí, Avelino sentiu os problemas do agro, traballando activamente pola súa mellora. Cando está a pique de facer os 17 anos, e tamén isto se contou aquí, o 10 de maio de 1931 xurde o seu compromiso político asistindo a un mitin no Teatro Principal de Santiago, quedando engallolado da palabra de Castelao, que o fixo galeguista de por vida e de por 1000 vidas se as tivera, recollendo palabras das súas conversas co amigo Amancio Liñares. Como non era home de medias tintas, afíliase ás mocedades galeguistas e fai un intenso labor de concienciación galeguista na zona do Val da Barcala. En Ourense, na Asamblea de Constitución da Federación das Mocedades, en xaneiro de 1934, resulta elexido membro do Consello Nacional en representación da comarca Negreira Barcala. Foi moi activa a súa participación a prol do Estatuto de Galicia, plebiscitado o 28 de xuño de 1936. Incorporado ao servicio militar en Ceuta, a principios dese ano, ven a Galicia cun permiso para preparar as oposicións como cursillista. Nunha camioneta do Servizo de Lixo de Santiago, prestada polo alcalde mártir Ángel Casal, percorreu con outros compañeiros durante 8 días a costa de Carnota a Noia, predicando o autogoberno para Galiza. Pouco despois, os militares rebeldes alzáronse contra a República e sementaron o terror, perseguindo incluso ata a morte a aquelas persoas que tiñan contribuído a implantar en España un réximen democrático de liberdades cidadáns. Avelino andivo fuxido nos primeiros días da sanguenta revolta,
pero logo incorporouse ao servicio militar e tivo que pasar polo calvario, como moitos outros, de loitar nas filas dos rebeldes para salvar a vida. Rematada a Guerra Civil, o seu compromiso político galeguista pasoulle factura. As oposicións ao magisterio que aprobara no 1936 foron anuladas e no 1941 presentouse unhas novas que lle suspenderon polos informes dun crego que o sinalaba como un perigoso roxo separatista. As tebras acamparon en Galicia e en España. Tempos de morte e ferrollos. Avelino aproba de novo as oposicións en 1945 e vaise dedicar con entrega á vocación da docencia e tamén ao agro e algunhas empresas agrícolas. Primeiro no ensino oficial, logo na Granxa Barreiros, bolsado na misión biolóxica, en Canarias, en Zaragoza, en Pontecesures, sementando o galeguismo e defendendo a nosa lingua e a nosa cultura, escribindo nos xornais sobre os problemas do noso agro, publicando libros, comprometido co cooperativismo. Era moi consciente de que a vía política é o camiño máis importante para a transformación dun pobo. Por iso, cando o réxime franquista se empeza a descompoñer, comprométese na clandestinidade de novo coa política, no ano 1974, e faino no Partido Galego Socialdemócrata da man do seu amigo das mocedades galeguistas, o boticario Domingo Fernández del Riego. O ideario do Pegasede consideraba a Galicia unha nación e pedía para ela o autogoberno, optando por unha solución federalista para España e Iberia. Defendía tamén un socialismo humanista, personalista e comunitario. Avelino foi escolleito vicepresidente. Nas filas dese partido, eu tomei contacto por primeira vez con el, a quen coñecía só de referencias. Quedei admirado pola súa entrega sen reservas á causa de Galicia e o entusiasmo que desprendía. Nas eleccións constituíntes de 1977, o Pegasede participou en coalición co Partido Popular Galego. O resultado foi un claro fracaso que deu lugar a un período de reflexión para a creación doutro partido galego. Avelino sempre suspirou por un partido que puidese dar continuidade ao Partido Galeguista do ano 1931 e por esa razón loitou para que o novo partido nacese como tal. E así, o 7 de novembro de 1978, renaceu o Partido Galeguista. O presidente elexido foi Ramón Martínez López, vello galeguista exiliado e profesor da Universidade de Austin en Texas. Avelino foi elexido secretario xeral. A sintonía entre secretario e presidente foi moi grande, abrindo a porta a futuras realizacións. Nas eleccións ao Parlamento Español de 1979, o Partido Galeguista concurriu con Unidade Galega. Avelino vai de candidato ao Senado. Ningún partido galego tivo representación no Congreso nin no Senado. Nas municipais, a cousa foi mellor. En outubro de 1979 celébrase o primeiro Congreso do Partido Galeguista e nel Avelino pasa a ser presidente e Martínez López é nomeado presidente de honra. Agora hai que dar a batalla por conseguir un estatuto de autonomía digno, xa que no proxecto elaborado pola UCD hai un agravio comparativo con Euskadi e Cataluña. As Cortes españolas poden establecer o alcance das competencias de Galicia. O Partido Galeguista desprega contactos cos nacionalistas vascos e cataláns e participa en todos os actos de protesta nos que Avelino se implica plenamente ata que a UCD se aven a negociar. Avelino figura como un dos asignantes do acordo do chamado Estatuto dos 16, o 29 de novembro de 1980. Na campaña para o referéndum do 21 de decembro de 1980,
o Partido Galeguista defende claramente o sí, e Avelino sabe que o estatuto non é todo o satisfactorio que desexaría, pero é un paso adiante e nunha actitude posibilista e constructiva volve de novo a involucrarse activamente polo sí, como fixera no ano 1936. Nas primeiras eleccións autonómicas de outubro de 1981, o Partido Galeguista non consigue representación parlamentaria. Aínda virían tempos peores cando en 1984, nun congreso extraordinario, por unha diferencia de 4 votos, decídese que o Partido Galeguista pase a mans espúreas, pois sempre o considerou como un continuador do Partido Galeguista de Castelao. A fin, el dá a batalla e, despois de moitos esforzos, consigue recuperar as siglas. Moitas cousas máis se poderían decir da súa trayectoria política, pero non hai tempo e, co dito, eu creo que abonda para coñecer que asumiu unha postura nacionalista cunha entrega plena e xenerosa á nosa terra, que aínda está lonxe da asunción orgullosa da súa identidade. Entrega que incluso foi recoñecida por outras forzas políticas tanto en vida como logo do seu pasamento. Puxo a súa esperanza en contemplar unha Galicia máis nosa e dona de sí. Identificouse co noso pobo de tal maneira que decir Avelino é tamén decir Galicia. O seu exemplo foi e é semente de novos compromisos coa terra. Graciñas de corazón, Avelino. Durante o tempo, ao correr dos días, ao correr dos anos, a reivindicación permanente e teimosa fixose oír de continuo. Unha das voces máis persistentes, unha das voces máis potentes e de alguma maneira que sempre manifestou unha teimosía militante, pero dentro do recoñecemento avelino, foi naquel tempo a diputada Pilar García Negro, a que pedía a reivindicación de Castelao Vic. Tamén así, con eso, iba Avelino. Pois a súa reivindicación mantense e tamén a presenza no Parlamento, a presenza política do pensamento de Avelino. En este caso, no parlamentario, Xosé Luís Rivas Mimi. El ten a palabra. Tiñamos razón del por boca de David. Contábanos da súa existencia na Fundación Castelao, de quen fora e de quen era. Para min, tiña esa aureola con que sempre mirei para os vellos galeguistas, para aqueles que aguantaron rexo os tempos de ignominia e o desalento, do abuso e da mentira feita, verdade absoluta. Vivir procurando o anonimato nos tempos da besta non foi fácil. O silencio obrigado roía a alma. A don Avelino, a admiración que David lle profesaba e a proximidade con el, que del falaba, fixérono moi da tribo antes de coñecérmolo en persoa. E un día apareceu na tribo, nun dos actos dos da Chaira, non lembro ben, pero debeu ser nun dos de Xermolos, deses de Alfonso, o crego de Guitiriz, ese chairego nado nas terras de Pondal, hai xa anos dabondo. Porte ergueito, teso, como se levara as costas marcadas cunha táboa, pausado, con esa paz que caracteriza os sabios que viviron, que saben e por iso nunca asoballan. Afable e próximo, con caxato e puchas en capar, como corresponde a un home importante per se. E cativounos. Entrou en nós e pasou a ser un máis dos habituais da tribo, das tertulias de aprendizaxe continuas da camaradería varia e verdadeira que diría o Manuel. Levaba o país no corazón, era do rural, aínda que coa prestancia de mestre, dos mestres adicados ao desenvolvemento da cerna que arrinca o pan de cada día da terra. Unha tarde soubemos un chisco máis del de quen el era e fora. Aconteceu tamén na Chaira. Asistíamos non sei a que acto do sindicato labrego no que Lidia Senra falaba do leite e dos gandeiros do lácteo, do maínzo forraxeiro
era cando se comezaba co seu cultivo para ensilar. No debate interveu el e falou da misión biolóxica de Cruz Gallastegui, dos estudos de hibridación pioneira, dos esforzos daquela xente por desenvolver o agro, cerna da galeguidade verdadeira. E soubemos, claro que soubemos. Das súas idas polas aprendizaxes para poñer escola de verdade. Esa escola que soñaron os que amaban o país, unha escola ao servizo da comunidade próxima, ligada e ensamblada co desenvolvemento dos e das galegas. E logo pediu destino a Canarias. Ali podía aportar a súa participación persoal nas experiencias de hibridación. 2 colleitas no ano non eran posibles aquí no país. E logo chegaron as aulas nas cociñas e nas leiras, a xeografía ligada ás patacas, as matemáticas na poda e enxerta das maceiras, as ciencias naturais na anatomía do ubre dunha vaca. E o universo foi máis grande e o idioma matrio, o de verdade, o que serve para todo, o que levamos na alma, sen que se decaten os do asovellamento plurilingüe, pois o idioma matrio fíxose culto. Foi aí, na relación esencial do soño dun futuro venturoso onde o idioma tomou corpo de cultura necesaria. El era protagonista da cerna inmorrente do legado galeguista, o legado do mestre maior do que quedou prendado aquel día luminoso en que escoitou a súa palabra de vida en Compostela, cando Castelao condicionou a súa traxectoria futura. Ese Avelino que xuntaba o mimo e paciencia con que coidaba o seu pequeno horto na súa casa de Teo coa advertencia do seu caxato que brandiu na Quintana aquel día en que desde o escenario profanado polas hostes telegaiteiras escorrentou a manipulación con aquel elocuente mamarrachos que a todos deixou extasiados e felices. Ese Avelino de bon xantar, dos callos e pementos, do bon viño e licor café medicinal. Aquel día creo que na Vilalba Xairega, a volta que lle dou, o apuro que levamos e o seu espertar gozoso. E a cura do licor café para a baixada de tensión, pasaba xa dos 90. Benzón, pois, a este merecido acto e a que no promoveu. Facemos ya a un home esencial na transición da matria. Perdón, na transmisión da matria. No coidado e agarimo, no legado honesto. Xa non sei cantos son, nin me importan os anos transcorridos desde o seu pasamento, porque el non se foi. El está canda nós mentres permanezamos, e procuraremos que outros o fagan vivir na memoria de país que entre todos e todas construímos e agrandaremos algún día. Avelino, hoxe presente, exemplo necesario na construción futura, na primavera da terra que cultivou ata o debalo dos seus días. Benzón, pois, Lucho do Peto. Na feliz decisión do Concello da Baña, hoxe hai unha persoa que penso eu que pode botar un resuplido e tamén pode botar un aturuxo de felicidade, porque anos e tempo, alo menos que eu teña conta diso, leva pelexando por este feito. Ten a palabra César Ramos. Ben, bo día a todos e a todas. A verdade é que estou emocionadísimo de ver tanta xente os aquí, tanta xente boa, para celebrar esta xusta e máis que merecida homenaxe ao noso veciño Avelino Pousa Antelo. Hoxe, sen dúbida alguna, é un día especial, unha data para rememorar e da que toda a xente da Baña deberíamos estar orgullosos porque estamos rendendo tributo á excelencia. O vou facer a mestría e a predilección dun dos persoeiros máis importantes que veu nacer a nosa xeografía. Pola que a min respecta, estou moi agradecido a todos e a todas vos por poder celebrar este acto despois de telo reivindicado tanto tempo. Falar de Avelino Pousa Antelo é falar de cultura, de historia, de tradición, de arte, de loita, de perseverancia, de afouteza, de paixón. En resumo, falar de Avelino é falar de Galicia e, por suposto, falar de Avelino Pousa Antelo tamén é falar da Baña. Non vou falar máis dos seus méritos, da súa personalidade, da figura que supón Avelino Pousa para Galicia e tamén para os galegos e as galegas, porque neste acto, nos actos que temos durante todo o día, hai voces moito máis autorizadas que eu e que o coñecían e que o coñecen,
máis e mellor. Pero sí, gustaríame dar as grazas a toda esta xente, moito deles estades os aquí, que nos apoiaron para que este 14 de maio de 2022, no 108 aniversario do nacemento de Avelino, esteamos aquí festexando o seu nomeamento como fillo predilecto do Concello da Baña. Por suposto, quería dar as grazas a toda a agrupación de Compromiso a Baña, o compañeiro David Gontán, que tanto e tanto temos falado e organizado e parolado sobre Avelino Pousa, a David Otero, como non, Fernández Abella, Marica Campo, Fina Casal de Rei, Mini, Amancio Liñares, Xan Leira, Alfonso Caxade, Raúl Galego, a Cultural Afonso Eanes, os Campantes da Baña, a Fundación Pedrón de Ouro, o Bloque Nacionalista Galego da Baña, a Asociación Teatro Iriños de Rianxo, a Asociación de Escritores e Escritoras en Lingua Galega, a Asociación Cultural Sermolos e, por suposto, a todos e cada un dos membros da actual Corporación Municipal polo acto de concordia e unanimidade na aprobación do nomeamento de fillo predilecto no Concello da Baña. Quería agradecer e parabenizar tamén, como non, a Nora e a Xela polo trato recibido sempre comigo, dicir que, bueno, a promesa que fixen alá no 2015 hoxe está cumplida. Parabéns a volas dúas e a toda a familia, por suposto. Gustaríame rematar desexando que a forza de Avelino, a súa constancia, a súa bonomía, paixón pola nosa cultura e predilección contase a toda a Baña e as xeracións vindeiras e deste xeito poidamos medrar como pobo e como cultura. Por sempre, para sempre, eterno. Don Avelino Pousantelo. Moitísimas gracias. Nos seus momentos de inicio, os seus momentos de abrazo solidario coa sociedade e co povo, aquel rapaz achegouse a Avelino e Avelino abriulle unha porta, orientouno e el despois libremente escolleu por onde lle veu ben, dentro do uso da súa liberdade. Hoxe tiña que estar aquí, non pode. Estou a falar de Valentín García, secretario xeral de Política Lingüística. No seu nome vai intervir o alcalde da Baña. Bueno, quería en primer lugar pedir disculpas porque él tiña confirmada a asistencia. Antes estuvo en Madrid, os lle pesado estar, pero tamén circunstancias que, como sabemos todos, os había tomado posesión no Parlamento. Entonces, llevando a tarde, ao salir de ali da agradección da filla, me mandou unhas letras para que as mencionara e a decir aos familiares, as fillas, todos os amigos, amigas, vecinos e veciñas e todos os intervenientes. E vou trasladar, estimado amigo Andrés, estimados miembros da Corporación da Baña, familiares, vecinos e amigos do noso ben querida Avelino Pousantelo, por medio do presente gustaríame comunicar a miña disculpa por non poder estar hoxe con todos vos e como tiña previsto e así vos lo dixe, a toma de posesión do presidente Alfonso Rueda me é imposible que poda acompañaros nun acto tan xusto e emotivo para un veciño ilustre da Baña que sempre levou o nombre do seu concello con alta honra e afouteza. Foi Avelino Pousantelo un galego bo, generoso e entusiasta de todos aqueles proxectos que con Galicia no corazón aprendeu e dos que nos fixo partícipes a moitos de nós. Con Avelino aprendemos infinidade de cousas que atesoraba en compañía de da Fundación Castelao, ao Partido Galeguista e moitas outras, pero sobre todo do que dounos a saber o do seu amor verdadeiro á nosa terra, a cultura e a lingua propia que son os alicentes fundamentais do povo galego. Vayan, polo tanto, os nosos mellores desexos e os da Xunta de Galicia para a celebración dun día feliz no que Lucho do Petro, que hoxe cumplía anos, estará plácido vendo dende outro mundo algo que lle gustaría moito. O povo, as institucións e os amigos de sempre perpetuando con este recoñecemento e coa publicación do libro de Amancio Liñares a súa vida, obra e exemplo dun neno nacido na Baña que aínda nas condicións adversas que lle tocou vivir nunca deixou de soñar cunha Galicia mellor durante os afortunadamente moitos anos que lle tocou vivir. Así, non lo deixou dito e así yo queremos explicar ás generacións que detrás de nós han de vir. Unha aperta fraternal para todos vos. O Concello da Baña
neste caso, coa representación de César Ramos, vai facer a entrega dos pequenos agasallos ás fillas familiares de Avelino Pousa Antelo. Gracias. Tamén o señor alcalde vai facer entrega dunha réplica da placa que se puxo hoxe a Avelino Pousa. Pesa. Bueno, desde o Concello da Baña, permita que interrumpa, tamén queremos facer un agasallo ao Ricotero. Gracias. Que levou este acto e que tamén colaborou na realización de todos os actos e creo que ben o merece. Pode, sí, deixo aquí, despois todo. Sí, que xa vou arrimar aí. Que pesa un pouquiño, Sí. Que pesa, de verdad. Sí. Ben chula. Sí. Pasa que grande máis, non? Sorpresa que non hace. Señor alcalde e concelleiros da Corporación Municipal do Concello da Baña. Benqueridos irmáns, benvidos todos a este acto de honra á memoria de noso pai. O noso pai estaría moi agradecido e honrado co nomeamento de fillo predilecto do seu concello natal, no que pasou a súa infancia e mocidade, e o que sempre estivo vencellado, e onde fixo as súas primeiras amizades, como o finado Daniel García Ramos, un gran amigo e fillo predilecto tamén deste concello. Neste concello naceron as súas primeiras angueiras en quedanzas. Isto é unha regalía inesperada e moi grata para nós, especialmente no día de hoxe, data do seu nacemento, convertendo esta xornada nun acto memorable. Noso pai sempre presumiu do seu concello natal, a Baña, ao longo de toda a súa vida. Grazas a todos os que fixeron posible que o noso soño e o do noso pai se faga realidade. Moitas gracias a todos, saúde e terra. Eu fui pola tarde.
Ai, Lucinho.